Bon día. Espero que teñan aproveitado este lapso para reflexionar sobre o que lles contou Ramón e María Xosé. Ben, toda cultura se acepta a ela propia, en tanto que cultura por medio dunha historia, xa sexa mitopoética ou político-económica. Toda persoa completa entende a época na que lle tocou vivir como unha serie organizada e narrable de acontecementos e cambios que, polo menos, teñen un comezo e unha parte intermedia. Necesitamos relatos da mesma forma en que necesitamos o espacio-tempo. É algo que nos ven de fábrica. David Foster Wallace dicía isto como argumento para explicar que a televisión non era só entretemento, senón tamén narratividade. Pero a maiores tamén se pode aplicar o que nos trae aquí, o que aquí tratamos. A cultura galega considérase a si mesma e faino mediante iso que agora está de moda, un relato. Ten a cultura galega, a sociedade galega, un relato, unha mitoloxía, unha historia de si mesma. Históricamente foi así, quer dicir, as sucesivas construccións de Galicia, a xeración Nós ou o Resurdimento, foron relatos. Bueno, quizá por eso había tanto escritor metido nese allo, non? Agora, na etapa actual, nós estamos razoablemente orgullosos do nivel creativo dos artistas galegos, aqueles que citaba Encarna. Hai tamén unha florecente cultura alternativa, antes se chamaba underground, que seguramente coñecen vostedes moito mellor que a nós, que frecuentan. Pero, quizáis, isto sexa unha miraxe, un espellismo, non? Quizá, digamos, sin saber, ou mellor sabendo, unha síndrome marca España, unha Galicia, quere decir, un intento de renovar os tópicos e o que estamos facendo é afondando neles. Porque o tópico sempre é máis exportable, non? Porque xa está, como se di por aí, anunciado en televisión. Bueno, imagino que a idea do Consello da Cultura Galega o traer esta serie de xornalistas e escritores é describir ese panorama desde fora, porque, bueno, por unha parte, porque os xornalistas a imparcialidade se nos supón, e por outra parte, porque tamén dicen que a distancia se lo olvido, pero tamén a perspectiva, non? E tamén, porque, como decía Gramsci, outro que está de moda, os periodistas son a variedade cultural do predicador e do orador. De momento, Galicia vai perdendo un 0 gracias a Ramón Pernas e vamos ver, vou a presentar a Pilar Falcón e a Gonzalo Cortizo, que é porque estou aquí, non para, digamos, facer a miña interpretación, que paso aquí prácticamente todo o ano. Ben, Pilar Falcón naceu na Pastoriza, que ven sendo un lugar que para o xornalismo é como Rianxo para os escritores de finais do XIX e comenzos do XX, non? Unha especie como de Aleph ou de tal, non? Empezou a traballar cando estudaba en Lugo e Barcelona, tanto na radio como en colaboración cos principais diarios cataláns. Foi das pioneiras da TVG, foi guionista do programa Boa Noite, presentado primeiro por Pepe Domingo Castaño e despois para María José Goyanes, posiblemente non se acorda de cando fun eu, pero ela non ten a culpa de toda a televisión despois. Tamén estivo, creo, nos servizos de prensa do goberno galego. Madrid foi correspondente da HN e logo traballou en Antena 3 Radio, onde se fixo experta a nivel tese doutoral na información rosa. Logo estuvo en Onda Madrid, foi profesora de Historia de Xornalismo na Complutense e despois en Telemadrid. Formou parte da directiva do Club Internacional de Prensa, pertence á Academia das Ciencias e das Artes de Televisión e a Asociación de Periodistas Europeos. Desde 2012 é a presidenta do Club de Periodistas Galegos en Madrid. Non dixen mentira ninguna. Debe ser a primeira vez. Ben, en caso de Gonzalo Cortizo, que é este,
É picheleiro de nación, ainda que hai quen di que en realidad vende Lalín, pero parece que era onte cando ainda estaba trasteando por as distintas institucións que acolle este edificio, cos trebellos tamén de AGN, da Radio Galega, de Onda Cero, e sobre todo a SER. Primeiro en Galicia, onde aproveitou que afundiu un petroleiro para ganar un premio Ondas, e despois en Madrid, onde foi xefe de nacional da cadea. Falo da cadea SER cando era cadea SER, que é dicir, cando destapaba noticias, se me permiten o pequeno inciso. Por último, pero non menos traballoso, aceptou ser delegado do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia en Madrid. Bueno, despois diso, en comparación, calquera esforzo era menor e Gonzalo Cortizo foi dos que se propuxo facer que os digitais non foran solamente un díxome e que podían ser uns medios de información activa e de referencia. E foi dos que lanzou el diario.es. En xusto castigo a todo eso, agora é director adxunto dese medio e altamente responsable de que a cousa marche. Ben, como esta xente son periodistas serios, non como a min, seguro que teñen preparado unhas intervencións que os deixarán satisfeitos e que merecerán o crédito libre de configuración que o mellor teñen por estar aquí. Pilar? Comenzo? Sí, por exemplo. Moitas gracias por as túas verbas. Eu vou facer isto, co permiso de todos, estou máis cómoda. Alégrame moito ver tanta xente xoven, estudiantes, que agardo que despois da intervención de Ramón Pernas non quede todo o que dixo el, o sea que o entusiasmo vai para arriba. Bueno, eu quero agradecer primeiro a Xosé López, coordenador destas xornadas, por invitarme a estar nelas e aplicar unha mirada periodística á cultura galega desde Madrid. Non sei se é posible trazar unha línea uniforme nesta cuestión, pero sí me atrevería a decir que gastamos menos tinta que los de aquí, aunque esa tinta suene más. Somos la afirmación sin discrepancias de nuestra inconformidad con lo existente, porque solo vemos Galicia desde Madrid. Los enrolados en los diarios siguen el ritmo del tiempo, pero a la mínima introducen esa referencia a Galicia con toques como nuestros paisanos, como se dice en mi tierra, como saben los gallegos. Los periodistas gallegos en Madrid somos testigos de la existencia de la cultura gallega y muchas veces hacemos posible esa visibilidad. Y la extendemos sobre todo fuera de los propios medios en los que trabajamos. Es el amor a las raíces, a la lengua. El señor que entra todos los días, y esto es un hecho real, a hablar un ratito en su lengua en la única librería gallega que hay en Madrid. Eso, pasado a la publicación, incluso en algunos periodistas de aquí, que viven en Madrid, ¿cuántos de los que estamos en estas jornadas publicamos en gallego? Y algunos publican en medios gallegos de esta comunidad autónoma. Los menos, casi ninguno. ¿Cómo vemos la cultura gallega los periodistas de la capital de España? Pues la vemos como emigrantes, que siempre que podemos extendemos o manifestamos en radio, televisión o prensa que somos gallegos. Y algunos nos contamos en el Club de Periodistas Gallegos en Madrid para mantener ese lobby que ya tiene 33 años. Y nos juntamos para recordar con ese personaje que viene a estar con nosotros, para recordar que él, el que viene, también es gallego y relevante e importante en su trabajo. Es decir, insistimos en el continuo conocimiento de la identidad gallega, aunque la mayoría de los actos sean en castellano. Una visión universal de nuestra diferencia identitaria. No somos la Argentina de Castelao, Blanco Amor, Luis Seoane, Lorenzo Varela, Rafael Dieste o Lois Tobío, con revistas como Nos y A Nosa Terra. Pero en Madrid las asociaciones y centros gallegos siguen reuniendo a los emigrantes gallegos como colectividad con carácter propio. No son hoy la protección de sus asociados frente a las grandes dificultades que se les presentaban en un medio ajeno. No, hoy son reuniones de influyentes que se rodean de influyentes, sobre todo políticos, para mantener el espíritu de facer país. Si consideramos la lengua como transmisora de la cultura gallega, esto en Madrid nos salen momentos, pero todos lo sabemos,
empieza a hablarlo, pues lo hablamos. Pero en cuanto esto ocurre, la pose es una pose más bien prefabricada y eso se nota, sobre todo entre médicos y abogados, me atrevería a decir. Como no hay ninguno aquí, pues... Pero no quedan fuera centros gallegos de la ciudad de Madrid. Esos pueblos que son ciudades, tienen más de 100.000 habitantes, la mayoría. Alcalá de Henares, Villalba, Tres Cantos, Alcobendas, Móstoles. También fuera del ensayo de gaitas o del baile regional, esos centros practican el castellano entre gallegos. No hay una situación normalizada. Existe una prolífica actividad cultural al año en Madrid, sobre todo desde la sede de la Xunta de Galicia, y esto es una realidad, y los que lo desmientan es que la desconocen. Pero sin predominio del uso del idioma gallego. Por otra parte, se conoce menos de lo que se debería esa función cultural, creo que ahora no se oye, sí, esa función cultural de la Casa de Galicia en Madrid, conferencias, exposiciones, presentaciones de libros, actos propios y de fuera, unos que vienen de Galicia, otros de las asociaciones propiamente de Madrid y hasta de las embajadas que se encuentran en la capital de España. Unha mirada á cultura galega cos ollos dos xornalistas afincados en Madrid. Esto es lo que me llegó cuando José López me pidió que interviniera. Pues miren, yo creo que hace más Jesús Alonso Montero desde la Real Academia Galega que Darío Villanueva, director de la RAE. Y como tampoco está aquí, pues no me oye. Es evidente que tienen competencias diferentes, pero a lo que quiero ir es que el plus es el hecho de ser gallego. Esa es la cultura gallega en Madrid. El director de la RAE es gallego, de Villalba, de Terrachá, y esa es la cultura que permanece en Madrid, el hecho de la más que de lo cultural. Otra cosa sería si el ser gallego influye para expandir más nuestra cultura. También se lo podríamos preguntar a otra gallega, directora cultural en el Instituto Cervantes. Lo he hecho, le he preguntado y me dijo, es algo universal y lo tratamos así. Y recordó la exposición del gran fotógrafo José Suárez en la exposición de Miguel de Cervantes y el Retablo de las Maravillas. Los autores son un dibujante y un autor de cómics gallegos. Y seguía diciendo, y ha comenzado ya un festival de cine gallego también en Nueva York y ciclos sobre el Camino de Santiago y un etcétera. Todo ello me lo relataba la directora de Cultura del Instituto Cervantes. En otro orden, Sergio Pazos, actor que ha estado la semana pasada en el Club de Periodistas Gallegos en Madrid, manifestaba que como gallego afincado desde hace años sigue viendo con mucha cercanía e interés no perder el contacto con la tierra, pero pone el punto aquí, en Galicia. Lee periódicos digitales gallegos y a nivel cultural intenta estar al día de las novedades teatrales que van apareciendo en Galicia, él que está en la Asociación de Actores de Galicia. Y dice que tiene publicaciones continuas, el Centro de Teatro de Galicia, por tanto, él sigue esa actualidad del panorama teatral. Respecto a la TVG, que ha salido ya esta mañana, asegura que la ve poco, que no tiene tiempo porque los programas que se están haciendo le coinciden en horas que él no puede y añade que intenta apoyar todo tipo de actividades que fomenten la cultura gallega y destacó la gastronomía, que está en presencia en ferias y convenciones gallegas, siempre que puede y demás. Y aquí voy a hacer un paréntesis. Hablando de la TVG, ha salido esta mañana que eran producciones a muy alto costo. Bueno, yo creo que lo que ahora mismo son las producciones. Ha apostado por la producción propia, esas series que se han intentado extrapolar. De hecho, a Telemadrid fue Padre Casares, no tuvo eso, evidentemente, porque la identidad gallega es diferente. Esa es la gran diferencia. Entonces, esa TVG con cultura a exportar es imposible. O si no imposible, muy difícil cuando se ubica todo y exclusivamente en la forma de ser gallega. Bueno, todo esto es para decirles que la imagen de Galicia cultural, si podemos decirlo así, es la imagen que se desprende de las cualidades de ser gallego. No la cultura propiamente, que no arraiga a expandirla en la sociedad. No tiene recepción cualitativa, me atrevo a decir. Nuestra cultura, que fue fundamentalmente literaria, no tiene peso específico científico, digámoslo así. No es una región que exporte cultura al resto de España. Es posible que no se haya sabido vender. Miremos atrás.
Vicente Risco, García Sabel, Rof Carballo, Novoa Santos, Ricardo Carballo Calero, todos ellos son importantes figuras, algunos en la medicina psicosomática, pero que no tuvieron gran influencia fuera de Galicia. El estudio de Vicente Risco sobre los movimientos étnicos y raciales, pues tampoco. A excepción del coruñés Ramón Menéndez Pidal, biólogo e investigador. Ahora bien, al hablar de déficit cultural, no podemos identificarlo con déficit de personalidades, y de ello doy fe como presidenta del Club de Periodistas Gallegos en Madrid. El asociacionismo sectorial es la gran cultura que ha revalorizado el nivel de preparación para dejar de decir que nos reunimos solo para cantar a Rianxeira, Ramón, que nos reunimos para más cosas, no solo para algo así dejaste caer esta mañana, que seguíamos... Bueno, da igual, a Rianxeira, el Alelo o Ondiñas Veñen. Bueno, ese es el gran revulsivo, el asociacionismo gallego, juristas, Iuris Gama, empresarios, AEGAMA, médicos, ASOMEGA y periodistas. Y en camino, espero ayudar a que se funde, los investigadores gallegos en Madrid, porque tenemos muchos, y no debemos olvidarnos de la Orden da Vieira y sus estudios celtas. En todo rige lo que decía Pimentel, Xas Rosalía chorou por todos. En el Club de Periodistas Gallegos en Madrid, la Navidad Gallega en Madrid ha llegado a la 5ª edición. Es un acto musical que se celebra en Navidades, en el mes de diciembre, y aparte de que tengan presencia las asociaciones gallegas de estas grandes ciudades que os mencionaba, hay una segunda parte del festival que vienen artistas de Galicia, que en Madrid no son conocidos. Y llevamos 5 años y yo tengo gran esperanza en poder hacer en Madrid una semana de música gallega, ¿por qué no Navidades? La tiene Andalucía, ¿por qué no va a tener la Galicia? Pero si tenemos artistas internacionales y muchos que no conocemos ni en Madrid. Paralelos a esos centros gallegos de toda la vida, con preponderancia del baile regional, las clases de gaita, este asociacionismo, que les remito, es el gran giro del orgullo de ser gallego, mostrando los campos del derecho, la medicina, la empresa o el periodismo. No olvidemos, por ejemplo, que en traumatología u oftalmología tenemos los mejores de España en Madrid y son gallegos. En el mundo de los abogados, pues hay grandes bufetes, tienen el nombre de catedráticos gallegos muy importantes. En la empresa sería muy larga la lista y si se creara la Asociación de Políticos Gallegos en Madrid, la lista, desde luego, sería interminable, como intuimos todos, y no solo en el partido del gobierno, no se piensen. Pero, llegados aquí, ¿qué entendemos por cultura gallega? ¿La identidad cultural? ¿El Camino de Santiago? ¿Martín Codax? ¿Alfonso X el Sabio? ¿El vino? ¿O la cocina? Que, por cierto, ya es alta cocina gallega. La Edad de Oro en la Edad Media, con la creación lírica de autores trovadores como Airas Núñez, Mendiño, Martín Codax o Alfonso X el Sabio. Una etapa de rica producción y consideración de la literatura y de la lengua. El Renacimiento fue de escasez literaria. En el 16 se fundó la Universidad Compostelana y en el 17 se produce un importante desarrollo intelectual, de época de la Ilustración, con niveles en Europa como Fray Martín Sarmiento o el padre Feijóo, que parece demostrado que no tiene nada que ver con el presidente, ¿eh? O sea que... Son de cerca. Bueno, esa línea directa no existe. Era una gracia que veo que muchos de ellos no conocen. Bueno, el romanticismo en el siglo XIX resurge la literatura. Rosalía, Curros Enríquez, Eduardo Pondal, que trascendió su obra en países y generaciones y que es influencia fundamental para toda la creación posterior en Galicia. En el XIX no se puede olvidar la emigración a América y en el XX se amplía el diálogo con los países atlánticos europeos, sobre todo en la música. Hoy, desde Madrid, lo que sí se sabe es que la cultura gallega está conectada con la modernidad, sobre todo la música, se está internacionalizando. Galicia, para todos ellos, es la forma de entender y ver el mundo. Y aquí había hecho una anotación de algo que escuché esta mañana de Cristina Pato. Cristina Pato toca la gaita en España, pero su gran éxito internacional es cuando toca el piano. La banda de gaitas Lume de Viqueira es una de las bandas de gaitas con más prestigio internacional posiblemente que la banda de gaitas de Foxo. Y es desconocida. No tiene la proyección en España que le dan fuera de nuestro país. Dicho esto,
La lengua, me atrevo a decir, no marca o no exclusivamente una cultura de hecho. La mayoría de los actos de las asociaciones, por ejemplo, son en castellano. La cultura es cultura con mayúsculas. No puede hablarse de una cultura gallega o vasca o andaluza o riojana. Dolores Redondo. ¿Cuántos de aquí saben quién es Dolores Redondo? La novelista. Final, bien. Premio Planeta, bien, bueno, está bien. Dolores Redondo, Premio Planeta 2016. Su novela, Todo esto te daré. Es el Premio Planeta y no profundizamos si es gallega, asturiana o donostiarra. Pero para un gallego en Madrid, la Ribeira Sacra está en su trama y la Galicia profunda es parte de esa policíaca y ya es motivo para un gallego hacernos eco de esa autora e incluso apropiárnosla y empezarla a premiar. Madrigal es una revista de más de 20 años en la Facultad de Filosofía y Letras de Madrid. Son profesores de filología gallega y no son gallegos. Ahí está la poesía, la literatura y está financiada por la Dirección Cultural de Política Lingüística. Sargaderos en Madrid, la galería, pues hombre, ya no es lo que fue, espero que vuelva algún día. La cultura gallega en Madrid claramente se divulga en fechas señaladas, eso es evidente. El autor de Xoguetes para un tempo prohibido, Vento ferido y Os mortos de aquel verán es Carlos Casares. Será el homenajeado el próximo 17 de motivo del Día de las Letras Gallegas. Ese día muchos oirán por primera vez en Madrid, en San, y sobre todo lo oirán por organizan las instituciones gallegas en Madrid. Este narrador, ensayista, articulista y dinamizador cultural está considerado, como saben, una de las figuras más singulares y renovadoras de la literatura gallega. Y en Madrid y provincia, según los datos del Instituto Nacional de Estadística, a fecha del 2016, de 1 de enero de 2016, un total de 78.040 gallegas y gallegos, siendo, por tanto, la comunidad autónoma española en número de paixanos. Y eso sin contar las segundas generaciones, ya nacidas en la diáspora, que en muchas ocasiones sienten con tanta fuerza como sus padres y abuelos el sentimiento de pertenencia a la galleguidad. Este hecho se hace palpable en la importante participación de la juventud en muchas de sus actividades que se desarrollan en las comunidades gallegas asentadas en la capital y provincia. Pues todo esto, folclore, ciencia médica, periodística, jurídica, ha abierto la cultura gallega más allá del mundo literario. Y esa es mi mirada desde Madrid. Espero que cree discrepancia, que así podemos tener un mejor debate, y es la mirada que yo he puesto. Muchas gracias. Bueno, non sei se me escoita ben, sí? Pois, bueno, bo día a todos. Eu vou empezar discrepando con Pilar, xa que me invita a iso. Facía unha referencia se os galegos en Madrid e os jornalistas galegos somos algunha casta de lobby que opera cunha intención de... non sei moi ben cal. Eu non creo que os galegos en Madrid sexamos un lobby. Creo que é máis unha cuestión atómica, que tendemos a reunirnos pois como sin non o puidéramos evitar de algún xeito. No caso dos jornalistas, en Madrid, ademais, temos dous problemas que supoño que o resto da profesión non ten que pasar por eles. Un é ter un presidente galego e pasar todo o día vixiando as crónicas do resto dos compañeiros para que non empecen a poñer no segundo párrafo que se non se sabe se Rajoy sube ou baja a escalera, corregir todo este tipo de tópicos no resto dos compañeiros e facelo con vehemencia, incluso a veces con amenazas de non volver a levarlos a un restaurante onde casi sempre queren acompañarnos os galegos. E logo tamén convencerlles os madrileños ou explicarlles a xente que traballa en Madrid que Madrid tamén é unha provincia. E que cando falan das cousas de provincias se decaten de que eles viven nunha comunidade autónoma uniprovincial, pero unha provincia a fin de contas. Debe ser que en Madrid botan en falta carecer dese ben tan maravilloso que son as deputacións provinciais. E entón, bueno, pois probablemente non teñan isto así moi
moi traballado. Pero, falando en serio e bromas a amarse, eu si penso que como xornalistas os galegos temos unha pelesa nas redaccións contra unha pelesa calmada, contra un tipo de maneira de ver as cousas que moitas veces se nos escapa nos xornais ou nas emisoras de radio, que pensar que todo empeza e acaba en Madrid e que non hai outra maneira de ver as cousas. Eu lembro cando eu estaba na cadena SER, preparaban unha reportaxe sobre mileuristas. Daquela, non sei se vos acordades, antes do inicio da crise, ser mileurista era un drama, agora é un obxectivo, o que hai que chegar, non? E entón recordo que un fantástico xornalista, Severino Donate, creo que un dos magos da radio, invito vos a que busquedes as súas reportaxes na web da cadena SER, estaba preparando, bueno, pois, digamos, unha fotografía radiofónica dese drama, e eu que daquela era o xefe de reportaxes, falei con Severino e dixenlle, oye, mira, é que eu son dun sitio onde con 1000 euros vaise ben. Podes, non é o mismo 1000 euros en Madrid que 1000 euros nun pobo de Asturias ou nun pobo de Galicia. Supoño que este relativismo da xente que non está todo o día ou que non levamos toda a vida na Gran Vía, creo que é interesante nas redaccións. Non? Nos, por exemplo, na redacción do diario.es, que é onde traballo agora, dende o principio pelesamos por ter redaccións en todo o resto do Estado. Ata que nos decatamos de que tiñamos redaccións en País Vasco, en Asturias, en Galicia, en Andalucía, pero non tiñamos redacción de Madrid. Non había un cintillo onde aparece sección Madrid, porque entendíase de algún xeito que todo o xornal era de Madrid, non? E houve unha pelesa e un debate intelectual nas reunións para establecer que se hai un contenedor de información vinculado a determinadas comunidades autónomas, non era explicable que as noticias de como pavimentan a Gran Vía de Madrid teñan que ir nas páxinas de Nacional, non? Como se todos os españois foran cidadáns de Madrid. Bueno, ese tipo de debates eu creo que está ben que se introduzan nas redaccións e creo que os galegos xogamos aí un papel nese relativismo, como dicía antes. Eu teño a sorte de traballar nunha redacción onde teño sentado pois, a 5 metros a un gran amigo que é José Precedo, a que ti coñeces ben, e que o tiña sentado máis ou menos á mesma distancia hai 15 anos cando traballábamos aquí na radio e facíamos os informativos pois, na época do Prestige e todo aquilo. É verdad que a lista de xornalistas en Madrid eu creo que é interminable. A mí dá a impresión de que os xornalistas en Madrid son como marisco, non? Os galegos son os bos. O sea, está Precedo, Manuel Javois, que estará esta tarde aquí, Fernando Varela en Infolibre, Manolo Rico en Infolibre, Cristina Saavedra facendo os informativos da Sexta, Xosé Hermida, que estaba no Semanal do País, que agora acaba de marchar para Sao Paulo, Gonzo, tamén un rapaz de aquí que fai, como sabedes, o programa da Sexta con Wyoming, Daniel Basteiro en El Español, e como dicía antes, pois temos esta cuestión atómica, Nacho Carretero, temos esta cuestión atómica de reunirnos, non? Por exemplo, Basteiro é un rapaz de Vilalba que escribe en El Español e a quen eu non coñecía de nada. Antes ou despois acabou ocorrendo, como pasou con moitos outros compañeiros, que nos buscamos e nos atopamos e imos tomar un café. Pero imos tomar un café porque somos galegos. Quero dicir, eu sei que este xornalista de Vilalba que está en Madrid, eu a Manolo Javois, do que me prezo de ser seu amigo, é un rapaz que non coñecín cando escribía no Diario de Pontevedra. Eu sabía que había un galego que estaba por Madrid, que antes ou despois eu iba a ter que chamalo para quedar con él e coñecernos, e logo son relacións que é verdad que, sí, bueno, pois funcionan dunha maneira, eu creo que bastante intensa. Nos temos montado pois a competencia ao Club de Xornalistas que leva a Pilar en Madrid.
Polo de agora somos moi poucos, somos 3 ou 4, e a nosa sede é un restaurante que se chama O Curruncho, que está ao lado do Senado, onde nos reunimos habitualmente pois Javois, Gonzo, eu e algúns outros jornalistas galegos para vernos de cando en vez. A cuestión da mesa e a cuestión da búsqueda, non, dos compañeiros que están traballando fora, eu creo que é constante. Eu, dende que traballo en Madrid, esa tendencia a reunirte con galegos. Eu recordo que na SER incluso había publicacións de que había un clan dos galegos e que éramos moi malos, non? E que estábamos sempre tramando. Creo que simplemente unha reunión familiar e é un xeito de sentirse na casa. Con respecto á cultura, facemos máis ou menos o mesmo. Cada vez que, ou eu o que percibo entre os compañeiros xornalistas que tamén son galegos, basta que Chévere chegue as naves do Matadero a facer Eroski para iso, para que cando vas a estrea en Madrid, baste a topar con todos os compañeiros que vamos a apoiar isto, non? O Urso Souto presenta un libro no Círculo de Belas Artes. Eu creo que éramos 14 persoas ou 15 os que estábamos ali. Éramos todos compañeiros, todos amigos, todos galegos. Bueno, pois digamos que hai esa cousa de quitando un embaixador de Irlanda que quere pasar por galego, pero custalle un pouco de traballo, sobre todo polo acento, non? E logo sempre, pois, é certo que estamos, digamos que hai como unha retroalimentación, non, das cuestiones dos éxitos culturais. Pois, antes acabo de falar de Chévere, o ano pasado, se non me lembro, foi Premio Nacional de Teatro, unha compañía que a xente da miña quinta vimos nacer aquí na Sala NASA, con ese teatro, novo e combativo, non? Cando Calandraca gañou a editorial o Premio Nacional do Libro, pois era un premio tamén moi importante. Nos Goya este ano vimos recoller un premio por a mellor película de animación, se non me lembro mal. O ano pasado creo que foi outro director galego, Jorge Coira, que recolleu un premio, neste caso por o traballo de montaxe dunha película. Digamos que creo que sí está instalada o éxito ou bon facer do cuidado que aquí se ten coas cousas da cultura e que entendo que se exporta nesa mesma medida. Falabas antes de Sergio Pazos. Sergio, que tamén é amigo, porque é imposible non ser amigo de todos os que creo que nos geolocalizamos de alguna maneira, que temos unha especie de Tinder para galegos ou algo parecido para reunirnos. Eu a Sergio Pazos non o coñecí en Galicia, coñecino en Madrid. E a meirande parte dos amigos, dos grandes amigos galegos que se dedican á cultura ou ao xornalismo, coñecímonos ali, pero porque, como vos dicía antes, é unha búsqueda, non? É como se necesitáramos, pois eso, meternos no Curruncho, nese pequeno restaurante ao lado do Senado, a comer uns berberechos e falar un rato en galego e sentirnos que non estamos na casa, non? Logo hai outro tipo de xornalista no que eu creo que son desa categoría, que é o xornalista das 6, quero dicir, os venres, todos os compañeiros que xa están collendo o coche e facendo carretera para pasar 2 días e logo volver. De feito, na redacción somos un pouco criticados, porque se pasa algo o sábado, pois sabes que con ese xornalista teste que arreglar dunha maneira máis complicada, non perde a cobertura, tal, pois non sei. Eu lembro, casi me dá un infarto cando volvendo para Galicia, despois dunha das viaxes que intento facer con frecuencia a Santiago, pois colleume no Albia a nova de que o rei pois se marchaba, o rei Juan Carlos I. Lembro dicir dende o Albia confirmado. E ao outro lado me decía alguén, pero confirmado o qué? E xa non houbo liña, cortouse a señal. E isto é unha cousa que nos pasa moito, non? Da que falamos moito tamén Javois, Precedo, Fernando Varela, pois que estamos todo o día facendo kilómetros, quemando carretera. Eu ás veces penso que temos que pagar uns poucos máis de impostos porque o gastado da 6 eu creo que en boa medida é a nosa responsabilidade. E logo, eu remato con eso, eu creo que é común a todos os que nos reunimos e a todos os que facemos xornalismo en Madrid que con moitísima frecuencia nos preguntamos que carallo fago eu en Madrid. No meu caso, eu levo, creo que casi 15 anos, é unha pregunta que me fago todos os días. E a resposta a esa pregunta para min ten algo de drama, no sentido de que, como en tantos sectores económicos,
o xornalismo ten un problema de exercicio bastante serio si se quere exercer aquí, en Galicia. Eu creo que hai moi bons xornalistas, pero que non hai en cantidade os medios de comunicación que puderan ser necesarios, e non creo que a situación é a contraria, non? Despedimentos, medios que, bueno, entendo que é difícil traballar aquí, e logo a calidade dos medios en Galicia eu creo que deixa bastante que desexar. Non sempre foi así. Eu, en algunhas desas viaxes de Madrid a Santiago en coche, o primeiro que quería era parar, cruzar isto que chamamos o telón de grelos, na Canda no Padornelo, e comprarme un exemplar do diario El País para ver a fantástica separata que facían os compañeiros e o fantástico xornalismo que se fixo aquí durante un tempo e que xa desapareceu. Eu cando me pregunto, como dicía antes, que facemos en Madrid e cal sería a miña mentalidade a día de hoxe se teño 20 anos e acabo de facer a carreira en Santiago. Ostras, eu creo que todo o que fixemos aquí, o traballo previo, na miña experiencia persoal, é a bagaxe máis importante que te podes levar para traballar no Parlamento. Quer dizer, o xornalismo é exactamente igual aquí, en Madrid, e probablemente no Kurdistán. É unha cuestión simplemente de mirada, de interese, e ás veces eu creo que actuamos cegados por, no meu caso pasou así, cando tomei a decisión de irme a Madrid, como se fora a topar en Madrid algunha cousa máis interesante do que puiden ter vivido aquí como xornalista, ou se no Parlamento español pasan cousas máis interesantes políticamente das que pode haber no microcosmos que é o Parlamento galego ou no debate dun concello determinado. Eu creo que non sucede, creo que e penso que hai moito traballo por facer aquí tamén os asuntos da prensa local. A mí dame un pouco de mágoa ver como o xornalismo en determinados medios se convirte nun contador de fochancas, e aí se acaba toda a reflexión sobre unha situación política nova como a que acaba de acontecer no Concello de Santiago. Eu creo que outro tipo de xornalismo, ademais de necesario, creo que é probable que suceda porque hai outras canles que utilizamos e que podemos utilizar a día de hoxe, podedes utilizar aqueles que se sades alumnos de xornalismo para poder, bueno, publicar. Quero dicir, eu veño dun medio digital no que fundei con outros compañeros, eu non sabía nada do mundo digital e agora do que non sei nada é do mundo en papel e creo que nos quioscos por a mañá os domingos, bueno, pois non hai probablemente a xente que había antes, non? Entón, creo que no xornalismo hai moitas cousas por inventar e que se poden facer aquí tamén. E eu o que vos recomendaría que non teñades presa por marchar a ningures, básicamente porque senón nos vamos a ver en el restaurante Curruncho e nos xuntaremos todos para preguntarnos que cojones hacemos en Madrid a estas alturas de la vida. Contestas, interveño. Hombre, claro que contesto, como non vou a contestar, xa ves. A ver, varias cousiñas. Primeira, que facemos en Madrid? Decía Umbral que a Madrid iban solos ambiciosos, non? Pois eu creo que claramente os galegos que van a Madrid é ambición, non é a emigración no concepto de hai anos, moito menos, non? É o concepto de mellorar profesionalmente a emigración que temos en Madrid, o que eu facía referencia deses médicos, empresarios, abogados e periodistas, é a ambición de poder facer unha mellor carreira. Estou de acordo contigo, en cambio, Xavier, en que non teñades prisa en marchar de Galicia. Efectivamente, primeiro, acotade todas as posibilidades que teñades aquí. Eu creo que en Galicia hai moitas cousas que facer, hai moitas que se fan ben, moitísimas, quizás falta exportalas mellor. Respecto a Madrid veñen, como vos decía, vou poñer as gafas, perdón, os ambiciosos, eso está claro. Respecto despois, oye, convídote a que veñades ese grupiño do Curruncho, o club de xornalistas, ao fin e ao cabo temos 33 anos. Ese é o galego tamén, veis? As individualidades. En vez de facer algo forte, pois vanse facendo pequenos currunchiños, non? Eu invitei algúns dos que vos reunides agora no
no curruncho ese, pois a que formara parte do clube. E a verdade é que educadamente me dixeron, mira, entre o tempo que non teño e a familia non sei canto, pou faltar tantas veces que mellor que non contes comigo. Pero que o teñas en conta, que te convido a que veñas e que levamos persoaxes interesantes e creo que se pode facer unha mellor labor incluso do que se fai. É cuestión de potencialo e creelo. De momento, máis ou menos isto. Desas... Sí, no, bueno. Que non sea do curruncho e o Sí. querido. No, pero sigue ti, conduce ti, porque senón... No. Bueno, vamos a ver. Eu recordo, vaime reñer Emilio Ucha, o señor que falou antes, polo das anécdotas, pero eu recordo unha entrevista que non podedes ver, porque está nos arquivos de Televisión Española en Galicia e iso desapareceu. Que decir, non desapareceu, pero non está digitalizado nin atopado. Unha entrevista preciosa dun Guedellas, así era os anos 70, dun Guedellas con Ramón Otero Pedrallo en bata de amebas na mesa camilla, en que lle preguntaba, bueno, cal era a contribución da cultura galega, e don Ramón falaba, entre outras cousas, decía, os galegos renovaron a novela e a quitaron de toda esta faramalla do 19 e eu, dos que citaba, só recordo os galegos e as galegas, porque citaba a Emilia Pardo Bazán, que foron os que renovaran a novela e puxeran a novela pois no século XIX, non? Da mesma maneira que un galego, Miguel de Cervantes Saavedra, esa era a teoría de Torrente Ballester, teoría bastante plausible, porque chamándose Cervantes e Saavedra, podeu nacer en Alcalá de Henares, pero, digamos, como chamarse Neira Pesqueira e nacer en Toledo. Pois foi, digamos, quen renovou a novela. Pero, bueno, falando de xornalismo, eu penso que a circunstancia de que hoxe, por exemplo, dos tres medios un pouco digitais de información, Diario.es, Público e Infolibre, estén dirixidos ou codirixidos por galegos, o feito de que, por exemplo, el diario El País acometa, digamos, a necesaria renovación estilística acudindo a galegos como a Javois, a Tallón, Murado non, porque non quere. Eso posiblemente ten algo que ver con eso que decía Ramón Otero Pedrallo, non? Quizá o que decía tamén Gonzalo do tema do marisco, que, digamos, tes un bagaxe, porque, bueno, digamos, os galegos dunha certa edad, como eu digo sempre, conocemos casi a idade media, coñecemos moito máis mundos que alguén que se criou en Carabanchel, non? Mundos moito máis distintos, non? Pero indo a pregunta, non? E non só o que eu teña que intervir. Pensades que esa emigración é por ambición, que decía, sana ambición, que decía Gonzalo, ou polo feito de que os medios en Galicia sexan posiblemente, despois das castas na India, a cousa máis estratificada e menos versátil e renovadora que hai, e renovada que hai? A ver, eu penso que depende da xeración, non? Antes me decía Reigosa, ti eres o que a túa quinta, non? A xente da miña idade, eu creo que nos fomos a Madrid e que marchamos por culpa de Manuel Fraga. E voume explicar. Non de Yoko, de Manuel Fraga. Non, por culpa de Manuel Fraga Iribarne. Eu creo que tendo a amarse completamente o suizo que poda ter un políticamente ou personalmente sobre a persoa de Manuel Fraga Iribarne, os que empezamos a exercer o xornalismo con un tótem desa categoría en fronte, era como levar un plus na formación. Eu non sei se poderedes ter a sorte de experimentar algo tan desagradable como ter 19 anos e levar un grito de Fraga, non? Ás veces, cando veso os xornalistas que veñen pola redacción, os máis novos, bueno, que
Son rapaces que aportan cousas moi interesantes, saben moverse moi ben, bueno, pois para scrapear unha web e sacar documentación dun xeito que eu non sei, atopar programas para facer gráficas, bueno, podes aprender moito dos rapaces, pero ás veces é certo que eu, cando os vexo chegar pola redacción, sempre penso que ben che viña un grito de Fraga a tempo, non? Entón, dame a impresión, intento circular o meu discurso, que a culpa de que nos, ou no meu caso, no de algúns amigos meus, de que nos marcháramos fora era porque, claro, despois de Fraga só che quedaba Kissinger, non sei, xa parecía que tiñas que ir a Washington Post, non? Que xa pasaras como 5 estadios da política en un, non sei, teño compañeiros da miña idade que foron cubrir unha viaxe de Fraga aquela famosa viaxe de Fraga a La Habana con Fidel Castro, que é parte viva da historia do século XX. E é moi olvidada Libia. A viaxe de Fraga a Libia, exactamente. Entón, bueno, a pregunta era, ambición, creo que chegou un momento que Fraga nos puso. Eu teño moitas cousas malas que dicir de Fraga que non vou dicir agora, pero quero destacar a parte positiva, creo que puso o listón moi alto para os jornalistas. E que ás veces cando chegamos a Madrid, ou eu cando cheguei a Madrid, dicen, coño, o nivel, eu viña da Champions e aquí a cousa pois non está moi alá, non? Entón, bueno, e logo era o que dicía Pereiro, en un radio de acción de, non sei, de 30 kilómetros, podes visitar 3 planetas diferentes en Galicia. E isto en Madrid é bastante máis complicado que che pase, non? Entón, se un xornalista é unha persoa interesada por as cousas, que quere entender o que pasa ao seu redor e que é curioso, pois un lugar como este, tan poliédrico, pois si é verdad que forma, bueno, pois forma unha maneira de pensar as cousas, pois eu creo que é interesante. E no tema de marchar, está esa lectura, a de progresar, non? Eu xa levo 5 berros de Fraga en non sei cantos anos, xa debería ir a Madrid. Eu penso que ás veces eso é un erro, pero tamén, como dicía antes, creo que hai outro motivo, e é que os medios sí que é verdad que en Galicia poden ser como as castas indias, pero eu creo que non hai como antes lugares onde mirar, non? Antes salías da facultade, eu quería ser Xosé Hermida, quería traballar no país aquí, escribir con cuidado. Eso, non sei se eses referentes, aí supoño que o mellor tedes vos unha mellor resposta que eu mesmo, non? Pero dá a impresión de que en Galicia non hai un algo que che apeteza como para quedarte aquí, non? Dá a impresión que son as dúas cousas. Sí. Galicia-Madrid, sempre está aí. Bueno, Madrid é Madrid. É dicir, por moito que opinemos, en Madrid dáse o que se dá, que o goberno está aí, a información sale de Madrid e os medios de comunicación, se queren dar información nacional e internacional, pois está en Madrid. O que queira facer información parlamentaria do goberno de España, pois terá que ir a Madrid. Non é malo ir a Madrid, todo o contrario. Ademais, eu creo que dentro desa ambición que hai por ir á capital de España está o feito de poder codearte cos mellores. E os mellores non sempre están en Madrid, certamente, pero os mellores tamén están en Madrid. Non todos. E moitos dos que están en comunidades autónomas van a Madrid e teñen que volver, porque non acaban de cuadrar aí ou de ter o éxito que tiñan na súa comunidade autónoma. Estou lembrándome do rapaz este que fai o programa de Lamroque, como se chama? Que non me sabe. Roberto Vilar, que é un rapaz que o fai estupendamente ben, e que incluso son dos que o ve desde Madrid, pois foi a Madrid, pero tuvo que volver para aquí porque ali non tuvo ningún tipo de éxito. Entón, é importante tamén saber onde tes o teu espacio, onde te desarrollas mellor e onde as túas cualidades son máis preciadas. É fácil ou difícil? Pois, bueno, algo moito de desear e querer, sin máis. Non creo que iso cambiara, por moito que a crise económica, tamén unha crise periodística, non nos olvidemos. A crise económica non foi a que provocou a crise do periodismo. O periodismo xa viña en crise facía moito tempo. E xuntouse, ademais, que a crise económica. Pero, con ganas, eu animo vos a que pasedes por Madrid. En algún momento tedes que pasar por Madrid. Ainda que volvades a
a Galicia, pero hai que ver como se fai unha información parlamentaria. Tes que ver de cerca a oposición, tes que ver ao presidente do goberno despois do pleno, pois como se fan pasillos, etc. Pois un pouco esa é a idea, é dicir, se pode ser bo jefe en Madrid, en Galicia, para que te vas a ir de secretaria a Madrid, esa tamén é outra das alternativas, non? E logo faríamos diferencia entre os medios. É dicir, eu agora mesmo penso, a pesar do que oín desde hai 2 días que levo por aquí, pois síguese facendo a información nos xornais? Pois eu teño miñas dúdas. Eu creo que se está facendo mellor información na radio que nos propios medios impresos, entendendo digitais e non digitais. É verdad que nos nutrimos dos xornais, o resto dos medios, pero é que a televisión agora mesmo está noutra guerra distinta, absolutamente. Que se deixou de ler periódicos e baixou a lectura, é unha realidade, son os datos que están aí, porque acaba de nacer outra realidade, que é unha revolución moito máis importante que a da imprenta no seu momento, que estamos cambiando de medios e de soportes para transmitir esa información. E non é necesario os periodistas? Más que nunca. Pero se colles o móvil e acabanche de entrar non sei quantos WhatsApps que te retuitean a información que deu non sei quen, e despois pasámola, ademais. Pero se moitas veces o que estamos pasando nin é verdad, depois venche o desmentido, que desmentimos que é superdonade por mandar tal e cual. Nunca mellor que agora para ser unha criba da información que temos. Por tanto, non vos quedeis ca mala idea de que moito xornalista e que a crise afecta e os medios e os novos soportes vai ser un problema. Que va? Veredes como isto vai se xuntando, equilibrando e cohabitarán os medios como cohabitaron a radio, a tele, o teatro durante moito tempo e a televisión e sairemos de algún xeito. O periodista é moi importante. Eu cada vez o vexo máis importante. Pero se é que para enterarte de algo tes que coller varios xornais e escutar varias radios e ao final o que terminas é desinformada. Entonces, pois eso, que somos ben importantes. Bueno, a historia se o periodista criba ou non criba. É dicir, porque a historia do periodista, bueno, o periodista é como Churchill cando lle preguntaron que opinaba dos franceses. Ele dixo, non nos coñece a todos. Bueno, periodistas hai de todos os tipos, non? Pero quero dicir que agora non sei hasta que punto os xornalistas todos criban a información ou en realidad máis que a información o que están dando é munición, non aos clientes. Bueno, non sei se empezamos a debater sobre os soportes ou non soportes, podemos a xente querer a comer. Non sei se volver un pouco ao rego por eso se vai Xosé López, posiblemente. Non sei se volver ao rego un pouco e volves. Ben. Volver ao rego de pensar que mirada hai en Madrid do que pasa en Galicia, da cultura galega ou do que pasa en Galicia, ou seguimos falando de soportes e todas estas cousas así das que falamos os periodistas tan en público como se superamos algo de por onde vai ir o mundo, como fai Cebrián, que non ten nin Twitter e despois vai ir por aquí ou por alá. Sí. Mira, acabo de lembrar unha anécdota. Entro dentro do rego, como el di, desde Madrid, non? Buscade un galego, non teñades dúda, buscade un galego nun medio e que vos coñeza. Eu coñecía a Manuel Martín Ferrán en Antena 3 e a partir de aí empezoume todo o que foi o desarrollo profesional en Madrid. Bueno, evidentemente eu valía, non hai que dicir que non, vamos. Pero, sobre todo, estaba enamorada da profesión. E gustábame e dediqueime de pleno e de cheo a eso. Pero que o galego sirva, porque agora temos galegos moi ben ubicados dentro da profesión, o sea que, se tedes idea de ir a Madrid, cantos de vosotros tedes idea de ir a Madrid ou, a ver, la alzada mao, tedes idea de ir a Madrid algún, ampliar os vos... Xa estás morado, tú non Bueno, non está mal. Pero ir sobre todo, supoño, a traballar, non? A buscar traballo, a acabar de desarrollarvos profesionalmente.
Bueno, moi ben. Pois nada, no ABC tedes un director galego, aínda que o ABC vai regular, xa sabedes, pero despois en distintos radios e demais... Sí, sí, claro. Se non preguntades por Falcón, que... Sí, non sei. De todas maneiras, insisto, hai algunha mirada sobre a parte de que hai que ir ou non para lá, Gonzalo? Bueno, tú ves todos os días aquí, estás todo espetado aquí, vamos. Sí, xa che digo que teño a 6 mallada. Eu creo que non, que é parte do que nos facemos ali, non? Explicarlle a xente, intentar facer entender cousas que pasan aquí. A mí pasoume, por exemplo, cando foi o tema do Prestige, cansei, seguro que te pasou a ti tamén e a tantos outros, canseime da pregunta de non entendo o que fixeron os galegos despois do Prestige, porque logo volveu a gañar o Partido Popular e tal, non? Entón, esta cousa de explicar que detalles, non? É dicir, mira, isto é moito máis complexo, os cambios sociopolíticos en Galicia levan un tempo, non son tan rápidos, explicar isto en Madrid ou incluso aos cataláns, non? En Barcelona, porque había ese cabreo dos cataláns que foran a limpar o chapapote e logo prácticamente querían exixir un resultado electoral nunha comunidade autónoma na que eles non estaban chamados a votar, non? Entón, si ás veces percibo unha falta de comprensión a uns ritmos e unhas maneiras de facer as cousas que son propias, neste caso, deste territorio, non? E logo, como eu adícome fundamentalmente á información política, pois, e por intentar ser breve xa neste turno, a pregunta constante é se Feijóo vai ser o presidente do goberno. Entón, é unha cousa pola que che preguntan constantemente, pero este tío é bueno, este va a ser presidente do goberno. E é moi curioso saber o descoñecimento absoluto que teñen, por exemplo, os jornalistas que fan política en Madrid da máis mínima cuestión profunda sobre a figura de quen consideran que podría ser o sustituto de Mariano Rajoy. Tempo terán, se iso sucede para coñecer a fondo, pero a min é a pregunta máis repetida, non? Sobre Mariano, sobre... Claro que facendo política e tento tantos galegos neses postos, empezando polo presidente do goberno, pois é verdade que nos dan un pouquiño a lata, non? Facendo preguntas de toda a interpretación da personaxe, non? E basicamente eso. Eu vou engadir o que el di, e acabo brevemente, o señor que quere intervir, que ademais agora tamén che preguntan polos actores. É un momento dos actores galegos, nas series, en todos os lados, non? Todo o mundo che pregunta, de onde é? Pois o de Velvet ou de Águila Roja, tal. Estamos inundados ahora mismo de nombres de galegos, e non só na política, evidentemente. E na música, moitísimo, moitísimo, moitísimo. A mí o que me chama a atención é a cantidad de xente que está salindo de aquí na música e que incluso descoñecemos en Madrid. Bueno, Gonzalo, tens que recordar a esa xente que o galego non sabe se sube ou se baixa na escalera, que non sabe se sube ou se baixa é o observador e non o galego, que o galego si sabe perfectamente que sube ou baixa. Ben, vamos a entrar pola petición popular no tema do debate, do coloquio. Non sei se ten a quenda, non sei se o micrófono. Temos micrófono? Sí. Por favor, este cabaleiro de aquí da segunda fila á esquerda, a miña esquerda, a súa dereita. Asumo como un grande honor a representación popular. Vamos a ver, primeiro unha reflexión de tipo xeral. Eu non son xornalista, estou aquí por curiosidade intelectual, pero estou percibindo algo no ambiente por parte dos ponentes que a mellor, en fin, é unha interpretación inexacta, pero vou a soltar, non? Dame a sensación de que os xornalistas de Madrid parece como que queren, situados nunha esfera, digamos, de superioridade, non vou decir intelectual, pero polo menos xeográfica, como ver, de alguma maneira, como inferiores ao xornalismo galego. E claro, eso, xa digo, non me afecta personalmente, pero digamos que polo sentimento colectivo, pois me produce certa inquedanza. A señora Falcón, vamos a ver,
Vostede falou de institucións galegas nas que se practica en Madrid, vamos, de institucións galegas en Madrid nas que se practica o galego, etcétera, etcétera. A Xunta de Galicia. Por circunstancias de tipo persoal que non teñen a conto, eu coñezo aquela casa bastante en profundidade. É certo que se fan ali cousas e tal, pero o certo é que ali ninguén fala galego. A pesar de que o director actual pois é un galego, digamos, de raíces, non? É dicir, hai unha forte desvinculación entre o oficialismo e a realidade galega. A realidade práctica, porque para min a lingua pois é o vehículo esencial desa identidade. Cando vostede fala de pose prefabricada, asáltame a dúbida das moitas que estou tendo nestas jornadas, como, digamos, como alonxado do tema, de si esa prefabricación precisamente constitúe un pouco o que decía ao principio, esa visión panorámica de superioridade. E se esa prefabricación obliga, entón vou a repetir a pregunta que fixen a mañán, que foi insatisfactoriamente desde a miña percepción contestada, sobre o sentimento real que ten un periodista galego cando chega a Madrid. Desfaise voluntariamente de todo o que poida ter de galego por puro pragmatismo, esa desvinculación xurde no transcurso do tempo, é unha cousa preadquirida, en fin, esa é unha cuestión, non? Ao xornalista quero lle plantexar unha cuestión. Pode ser que a mellor se use máis entre os xornalistas galegos en Madrid o galego aqueles que teñan certa inscripción de tipo político que aboga máis polo galego que outras que non o teñan. Pode ser. Podese notar esa diferencia. É dicir, os xornalistas que teñan, para decirlo máis claramente, un vencellamento ideolóxico con partidos de esquerda que promoven máis o uso do galego que outros que non sexan desa adscripción, falan máis o galego, o defenden máis. Bueno, teño máis cuestións, pero bueno, vou non deixar aquí. Gracias. Pilar? Por alusións. Nada de alusións, pregunta directa. Sí, directísima. De entrada, enhoraboa por vir alguén que está estimulado por aprender, non? Eso sempre está ben. Non sei se vai aprender vostede algo hoxe, pero, bueno, al menos a opinión que podamos ter os que estamos fora así, non? Eu creo que da miña exposición quedou clara unha cousa que si vexo clarísima. O sea, a lingua non é a identidade cultural galega, ou non somente a identidade cultural galega. Co cual, o castelán é español tamén, o sea, e o gallego é español tamén. Cada un pode... Perdón? Perdón. É que, por tanto, pode un falar en castelán ou en galego. É certo que di vostede da delegación da Xunta de Madrid. Eu o dixen tamén. A maioría dos actos fanse en castelán. Pero fundamentalmente porque o público non só é galego. Vai moita xente que non é galega. E algúns actos dos que se fixeron empezáronse en galego, bueno, había xente que non entendía e pasouse ao castelán, non? Estamos incurrindo no erro tradicional de facer cesión en pro desa xenerosidade. Quédese en galego. Eu limítome a relatar feitos. Eu son xornalista, non son a delegada da Xunta de Madrid. Entón, iso é o que ocorre na Casa de Galicia, pero que fai unha gran labor cultural, sin ninguna dúbida, e iso desde logo, non? Cando os xornalistas chegamos a Madrid, dice usted, bueno, desfais ou desvincúlanse do xornalismo galego ou considerámonos superiores? Eu penso que non, é que todo o que falamos aquí, se eu en algún momento din esa sensación, está ben lonxe da miña intención e, sobre todo, do meu sentimento. É dicir, eu son galega por riba de todo. A min, cando me preguntan entre onde és, eu non digo galega, eu digo son da Pastoriza de Lugo. Por tanto, queda evidente que son dun pobo, unha nena rural, encantada de habela tedo, non? Por tanto, non nos desvinculamos do xornalismo galego, pero sí temos unha visión, ao mellor, máis internacional ou generalizada.
mantendo a nosa identidade. Eso sí que creo que cando nos xuntamos, vese claramente que nos xuntamos por eso, porque nos sentimos, sobre todo, galegos. E se algo nos unimos é, oye, pois se hai actos galegos, ali vamos e no que podamos axudamos, pero non porque nos consideremos superiores. E cando falaba vostede desa postura prefabricada ou tal, é unha sensación que eu teño. É dicir, a miña visión, cando eu falo ou intento falar en galego cos que normalmente falan castelán e son galegos e pertencen ben aos médicos, aos xornalistas ou aos empresarios e tal, cando digo prefabricada é, bueno, a ver, Fraga, que se citou aquí, que non citei eu, decía que cada un fala o galego que sabe, non? Entón, pois iso, falase o galego que se sabe, pero cando intentas normativizalo e acercarte á normativa da Xunta e o teu galego non é ese, pois non deixa de ser prefabricado de algún xeito, sale un castrapo, en realidade, non? Pois ese era o que eu me quería referir. Non sei se contestei a todas as súas dúbidas. Sí, Gonzalo. Bueno, eu, o primeiro, se algo do que eu dixen deu a entender que eu acredite en que os xornalistas galegos en Madrid temos algún tipo de pretensión de pensar que estamos a nivel superior de algún tipo de xornalismo, pido disculpas porque en ningún caso. Eu fixen antes un listado e o moderador tamén da importancia dos postos que ocupan moitos dos xornalistas que están alá, pero é que Manolo Rico, que agora é subdirector director de Infolibre. Sí. Manolo Rico traballaba no Diario El Mundo aquí en Galicia. Fernando Varela na Voz de Galicia. É xente que traballaba aquí e foise para lá. Siguen sendo as mesmas persoas, están noutro sitio. Esa é a diferencia. Eu si penso que o idioma é fundamental. É que é un vehículo cultural fundamental. Non sabería contestar, se o mellor é que non me atrevo a facelo, sobre a ascripción ideolóxica do asente coa que eu quedo para tomar berberechos neste restaurante que o que lle estamos facendo tanto patrocinio. Atrévome a decir que probablemente casi todos son de esquerdas. A xente coa que eu me relaciono, bueno, porque son de esquerdas e un pouco punkis, como foi nos anos mozos. Aquí o noso moderador a fronte de mozos de agora. E agora tamén, sí, que Radio Océano sigue, non hai máis que ir a YouTube e poder comprobalo. Ainda vin a última actuación con Antón Losada que me deixou frío. Porque en YouTube tamén nos buscamos os galegos dende alá. Bueno, quería contestar a esa pregunta. Entón, logo, co tema do idioma, quero dicir, a ver, no Congreso dos Deputados hai unha zona de prensa. Se vedes os programas de pola mañán, a Sexta, al Rojo Vivo ou o que fai as mañanas de 4, veredes sempre que hai un tiro de cámara onde están falando os políticos e que se ve, bueno, pois uns pasillos de xente pasando. Esos son os pasillos onde estamos a xente de prensa, pois máis ou menos, facendo o traballo diario. Todos os compañeros de TV3 e de o periódico Cataluña vocean en catalán a todas horas, pero dende sempre no Congreso dos Deputados, e a ninguén nos parece nada absolutamente extraño. É certo que cos galegos, pois isto non... Bueno, non temos un periódico de Cataluña con 7 señores no Congreso dos Deputados. Non hai unha redacción dun xornal galego que teña unha cabina no Congreso dos Deputados. Nin hai a Televisión de Galicia, cando fai os directos no Congreso dos Deputados, o compañeiro que é delegado ali, fainos fora. Non ten sitio dentro. O sea, hai como unha segunda división. Entón, bueno, pois, non sei, no ámbito laboral, pois, digamos que o uso do idioma eu penso que é un pouco máis íntimo entre os compañeros cos que vas tomar unha caña despois do traballo, non? Pero que é certo que non hai, quer dizer, unha masa laboral como si pode haber no ámbito catalán, porque non hai uns medios de comunicación que requieran unha presencia de profesionais nos lugares onde están pasando as cousas. Bueno, eu penso que outro galo cantaría se non sei, se a Voz de Galicia se, por exemplo, plantexara a súa presencia en Madrid como si o fai el periódico de Cataluña, non? Bueno, pois con 5 ou 6 persoas traballando full time en Madrid para cubrir información para un periódico que se vende e se lee fundamentalmente en Cataluña. Entendo que isto é o que falta. Por eso, quero pensar eu que o uso do idioma entre xornalistas pois é
bueno, pois cando quedamos para ver o Celta despois da xornada laboral e non tanto no ámbito profesional porque quizáis aí non temos que eu coincido con Javois. Javois fai outras cousas, ou con Tallón, ou con Gonzo apenas, salvo cando está esperando un político na porta do Congreso, non? Entón non hai quizáis tanta unidade no ámbito. Home, sempre é certo, e acabo con isto, que cando te pasas un pouco na miña redacción, hai un señor que se levanta a man e dice, ojo, que yo soy de Sigüeiro. Quer dizer, eso tamén sucede e está sempre aí avisando. E non sei se con isto dá... Sí, aquel señor... Bos días, señora Falcón. Escoita. Unha cousiña. Eu, desde que tiña 17 anos, cando me preguntan onde son, digo que son galego. Por qué? Porque cando cheguei a Madrid a estudiar aos 17 anos, non me dicían coruñés ou das Pontes, me dicían galego. Entón, collín o mapa e vin que Galicia era o meu país e desde ese momento, cando me preguntan onde sou, son de Galicia, son galego. Ben. En segundo lugar, usted fixo unha argumentación étnica, non telúrica, e digo telúrica porque no ano 59, no Circo Price en Madrid, en pleno franquismo, estaba ateigado o Price, nunha actuación dos coros galegos, e había xente de todo o gas, incluso falanxistas. E ao final, houve un rumor que se iba subindo, o himno, e cantamos o himno no ano 59, e cantaron os falanxistas tamén, quero dicir, galegos, quero dicir que o sentimento telúrico invisible evidentemente funciona, pero Galicia é moito máis é o idioma, que é o seu sangue, é moito máis, pero esa concepción non sei se étnica, non me parece moi correcta. E respecto a... Non me parece moi correcta, quero dicir que discrepo, non é que para usted é correcta, pero eu discrepo. E respecto ao señor Cortizo, eu son socio de diario.es, e falando con Nacho Escolar outro día, que estuve aquí en Santiago, que falaba un pouco desto, e dicía por que cando recibo as noticias ás 8 da noite, ás 9 da noite, que adiantades aos socios, as novas que van a aparecer o día seguinte, aparecen tantas novas de Madrid como, non como provincia, sino como noticia, como nova nacional, non? Falando un pouco do que decía respecto a Madrid provincia. E respecto a que a galeguidade mídese polo pulpo ou polo viño ou polas tertulias, penso que é un sentimento telúrico que vai máis alá do idioma incluso, ainda que o idioma é o sangue realmente da nosa cultura, do noso país, pero penso que hai algo máis. E volvo a repetir, Sigüeiro non, galego, é Galicia, é o vicio, un dos vicios, penso que sin darse conta tanto a señora Falcón como vostede acaban de dar no cerne dun dos problemas galegos importantísimos, o concepto de aldea, de parroquia, por enriba de todo. É dicir, cando sexamos capaces de concebir como 7 millóns de cataláns, que Cataluña é unha nación, e que é por riba das súas comarcas, dos seus povos, entón Galicia empezará a nacer outra vez, porque no Prestixe veuse clarísimamente. Reaccionamos moitísimos galegos, máis que nunca, pero despois saliron as particularidades parroquiais de aldea e de localidade de unha maneira exhaustiva e totalmente, vou a decir, remato, antigalega. Gracias. Hai resposta ou... Hai resposta a isto? Hai resposta, sí? Bueno. Non. Levantando tanta expectación como non vou igual. Entón, vamos a ver. O galego é idioma, a ver, pero fundamentalmente é sentimento, En sentimento galego non creo que ninguén me poda, bueno, ganar moito, ainda que un non ten que justificarse de nada, non? É dicir, galego é un sentimento por riba, esa é non só no idioma. Ainda que un descubre despois de moito tempo fora, eu eduqueime en Cataluña, e agora traballo en Madrid, levo máis de 20 anos en Madrid, e
por riba de todo, síntome galega, efectivamente. Pero daste conta que che sale máis o galego canto máis estás rodeado de galegos. Iso é o que quero decir. Ahora sí vou facer unha apreciación. É dicir, Cataluña non é máis nación ca nós. E conoce o Cataluña bastante ben. Cando falan, din son de Barcelona. Ou son de Lérida, ou son do Valle de Arán, ainda que eso xa non sería Cataluña, pero, bueno, sería outra discusión. Entón, non é só o idioma. É verdade que Cataluña exportou cultura, literatura, fundamentalmente, máis que nós. Eu creo que hai un erro, por dar así unha conclusión, ao mellor xa de peche, exportar mellor a cultura galega. Pero non é só o tema da a cultura, eu penso que é universal. Hai que marcar as diferencias e a lingua as marca, por suposto. Eu son defensora de eso, pero non penso que haxa que mirarse só ao ombligo. Bueno, tres cousas. Por respostar o primeiro con respecto ao tema das noticias de ámbito madrileño planteadas como de interese nacional, eu xa fixen previamente a autoenmenda de autoinculpación. E neso seguiremos traballando, quero dicir, como supoño saberedes, porque os xornalistas de Madrid nos encargamos de que saibades cousas que creo que non vos interesan, que como se vai a facer cando, de que maneira, con que nivel de detalle a peatonalización da Gran Vía madrileña. Eu, na redacción ese día, dicía en Vigo, unha Gran Vía. Porque, de feito, no titular era Carmena era tal en la Gran Vía, ¿no? Entonces eu preguntaba, na de Madrid ou na de Vigo? Bueno, é o que temos aí, co que discutimos na redacción e como vos dicía ao principio, a presencia de non só galegos, xente de outros lugares que non son Madrid. Bueno, intentamos loitar contra ese ombliguismo madrileño que eu creo que tedes toda a razón do mundo plantexalo e que, de parte, somos conscientes, non en diario.es, temos unha loita constante contra nós mesmos en ubicar cada cousa na súa intención, no seu sentido, e logo preguntarnos se isto é realmente interesante ou só estamos contando porque pasa en Madrid. Estamos traballando neso para que non nos pase. Con respecto ao idioma, sí, o idioma é un sentimento, pero eu creo que é algo máis, modo de comunicación. Quer dizer, eu teño a sorte de vivir en Madrid e falar en galego, pois sí, ao principio no metro pois me miran raro, pero as súas compañeiras de gardería pois xa chapurrean algunhas palabras, non? E como é a miña decisión e coa miña compañeira pois tamén bueno, conversamos en galego. Eu creo que Madrid ademais é unha cidade moi aberta. Entón, ti vas pola rúa falando en galego non pasa absolutamente nada. A parte, non creo que eso sexa un problema. De feito, si foi unha cousa que pasou que me pareceu interesante. A librería La Central, que está pois moi perto da Praza de Callao, que é onde eu traballo, digo a Praza de Callao, non a librería La Central. Hai cousa de mes e medio, a miña compañeira, que é xornalista e poeta, organizou unha presentación do seu libro, ela chamase Margatojo. É un libro que está escrito en galego, presentouse nunha librería en Madrid en galego. Foi acompañada por Dani Salgado, tamén xornalista e gran poeta. Entón, estivemos hora e media nunha librería de Madrid, do centro de Madrid, pois estiveron eles, eu estaba de público, evidentemente, presentando un libro que está escrito en galego. E había xente que non eran galegos, que estaban ali, e que foron a observar e que mercaron o libro. Entón, quero dicir, eu creo que as fronteiras ás veces están e ás veces se inventan. Entón, nese sentido, penso que non hai ningún tipo de problema. Igual que antes comentaba que os compañeiros dos xornais cataláns e das teles cataláns pois usan o seu vehículo de comunicación como consideran e a ninguén lle sorprende. Pois eu penso que nós deberíamos tamén facer un pouco o mesmo sen darlle tantas voltas, quizáis. Sí, un inciso para falar do meu libro. Eu dirixo con Manuel Rivas a revista Luces, Morado cando poidas enseña. Digo que... No, digo porque
presentámola en Madrid, no Matadero, entre o público estaba xente como Guillermo de la Dehesa ou como José Luis Cuerda, e fixémoslo en galego. Incluso o único que non falou galego na presentación foi César Antonio Molina, porque ten aí un pouco unhas dificultades. E quero dicir que, digamos, nesa revista, para retomar un pouco co de os galegos, de luces, pois é unha maneira de sentir que todavía estás con pé na casa, non? Antes de que me poña colorado, esta señora aquí, a da bufanda amarela, eso. Bueno, bons días. Eu respeto moito a todos os que estades intervindo, por suposto, que traballades onde podedes. Lamento que estén escoitando os xornalistas, estou un pouco afónica, pois que hai que a veces ir vendo a situación da terra a traballar a outro sitio. Penso que aquí se traballa moi ben, se pode exercer moi ben o traballo, pero ás veces no transcurso desto que estou escoitando, miro onde estou, vexo o Consello da Cultura Galega e me fago preguntas, non? Porque escoito que a lingua non é signo de identidade e entonces penso naquel fermoso discurso e escrito de Ramón Piñeiro que falaba da lingua, sangue do espírito e identificaba a lingua como elemento fundamental para definir lingua, comunidade, cultura, pobo, señal de identidade. Entonces, eu o que entendín dende ese título de miradas xornalísticas alrededor da cultura galega que nos iban falar, ou iba a oír falar, pero sempre se agradece oír falar de como se fale, porque sempre enriquecemos o que temos, o que sabemos ou o que non sabemos, pero sí o acervo que temos. Pero sí que agradecería que nos dixeran si por fora de Galicia se exerce de galegos polo mundo ou se existe un traballo de xuntanzas xornalísticas, de xornalistas galegos en Madrid, en Barcelona, en calquera lugar do mundo, que poidan exercer de eses alicerces culturais de Galicia, de como se vive a cultura galega dende Madrid. Digo isto porque cando hai moitos anos, tamén polos 70, eu lle preguntaba a Ramón Piñeiro como veía o futuro da lingua galega, el decía, pois mira, en Wisconsin están facendo un curso sobre o idioma galego. Carballo Caleiro decía, manda cintas de galego á universidade non sei que, porque queren escoitar o galego que se fala aquí. Quero decir que é fundamental coller o fondo, ese sentimento que non é unha cousa aillada, a cultura, a lingua, non é un sentimento, é unha construción, un medio de comunicación verbal que se foi construindo durante séculos e que nel fomos deixando os testimonios de moitos aconteceres, sentimentos tamén do que somos. Entonces, sí me gustaría saber eso, si dende calquera lugar do mundo donde hai xornalistas galegos que se xuntan, poden exercer de dinamizadores ou polo menos de difusores da cultura galega. Era nada máis que eso. Claramente. Por suposto. A ver, eu comentaba que a Navidade Galega en Madrid, que leva 5 anos,
foi unha idea do Club de Xornalistas Galegos. Ao principio teño que confesar que non tuvo moita simpatía, incluso galegos, digamos, estimuladores culturales en Madrid, do que Galicia, me desanimaban. Pero eu vino moi claro, digo, vamos a ver, se ten Andalucía unha semana en Navidades e enche a Latina, non vamos a empezar tan alto, pero xa é o proxecto ahora noso despois de 5 anos. Por que non vamos a poder facer 2, 3 actuacións ou 2 ou 3 días en Navidad con todos os artistas de música que temos? Pois claro que emulamos e temos ideas e fanse cousas. Isto non existía e eu agardo que cando deixe de ser presidenta do club e veña outro que se manteña, porque é unha idea que surdiu e xa leva 5 anos e cada vez temos máis xente e esta próxima edición agardamos facelo na Latina, precisamente, e será o 6º ano e xa apostando pois forte. Esa é a miña idea, pero son presidenta temporalmente, como dicen os estatutos, e hai un tempo para selo e despois virá outro. Pero estimulamos cousas. Outra... É un tema tamén personal, a ver, ser galego, pois, como ser catalán, temos unha idioma, de acordo, pero despois as persoas son as que fan as iniciativas, se teñen ou non se teñen, e tes unha boa directiva e te axuda ou non te axuda. Isto é así. Depois, como xornalistas independentes, pois, a ver, podes meter unha información en galego, por suposto, claro, eu creo que a maioría dos que están en Madrid intentan meter sempre que poden información que teña que ver con Galicia e que espalle todo o que a nosa cultura. Eu eso creo que todos o facemos. Bueno, eu non sei. Quero dicir, non... Es que eu non sei se podemos facer algo para dinamizar a cultura galega ou algún tipo de caixa de resonancia maior que o resto, non? Home, eu creo que é un traballo de diario, non? Si é certo que estamos, ao vivir nunha redacción, influes sobre os teus compañeiros, non? Entón, bueno, pois eu que sei, se ven un rapaz de 26 anos e me plantesa unha cuestión que o mellor me fai lembrar dun libro de Julio Camba, chanto yo o libro de Julio Camba. E de repente, pois hai un señor de Zaragoza que xa sabe quen é Julio Camba, non? Entón, supoño que en esas cousas, pois entendo que sí. E logo, xa digo, na cuestión política, non? E buscando referentes para explicar o personaxe de Rajoy, pois eu creo que moitas veces sí podemos, temos gracias a esa coincidencia a posibilidade de contar moitas cousas de aquí, de utilizar o imaginario e da explicación de como é un señorito de Pontevedra que sacou a oposición primeiro creo que eso se pode contar cunha pluma, pois como fai, quero dicir, Javois, por exemplo. Eu creo que Javois escribe, ainda que escriba en castelán no país, ese rapaz escribe en galego. Quero dicir, e a maneira de... Bueno, eu supoño que faría en galego se pudera, pero que no país sería un pouco complicado, non? Editalo así. Entón, non sei contestar moi ben a pregunta. Eu intento, quero dicir, eu son incluso pesado, non? Na miña redacción, e aparte vou apoiado porque, xa digo, teño 2 galegos ao meu lado nunha mesa de 6 personas, por lo tanto, facemos todo o que podemos por pular de contar as nosas cousas. Sí. Antes, sí, ahora que salió outra vez Julio Camba e para por alusións a Julio Camba que fixo antes Ramón Pernas, naquela época o ABC, por exemplo, tiña un correspondente na Primeira Guerra Mundial, tiña un correspondente nun submarino alemán e outro nas trincheiras aliadas. Así é máis fácil, quer dicir, agora é un pouco máis difícil digamos, ter ese nivel de xornalismo cando en calquera lado o que papas e roldas de prensa interminables e infumables e na mitad das veces que non che deixan nin preguntar, non? María Xosé, e a última pregunta que admito, no, de alguén que non sexa un estudiante. Non eres un estudiante? Bueno, tes pinta, igual. Non, está María Xosé antes. Está María Xosé, tes pinta, vale. Pero o último, ainda que teña pinta. Ben. Non. Moitas gracias. Eu non debería de falar porque tive a ocasión de falar antes, pero a respecto do que falachedes aquí,
Eu vos propoñería, non a vos, nos propoñería facer o exercicio de mirar o mapa de outra maneira, o mapa mundi, porque estamos vendo un centro e unha periferia. O centro, evidentemente, é o centro do Estado no que pertencemos, neste caso Madrid, que simbólicamente, ademais, o centro xeográfico, e Galicia é unha periferia. A pouco máis que caemos no mar, non? É dicir, a pouco que nos movamos, caemos no mar. Eu creo que nós somos un centro absoluto, un centro xeográfico, estratégicamente falando, xeoestratégicamente falando. Nós estamos nun lugar que é un embigo, territorialmente, vendo o mundo. E me gustaría que asumíramos esa condición, porque nos permitiría entender, non te quero dar espalda, Ramón, que conste, pero é que me gusta falarlle público. Nos permitiría entender que desde aquí irradiamos moitas cousas que chegan moi lonxe. Chegamos ao outro lado do Atlántico. Nós temos unhas relacións transatlánticas extraordinarias. En Bos Aires hai un centro, hai un sitio no Café Tortoni, en pleno centro de Bos Aires, que hai un club de lectura galega. É dicir, hai xente que adica as tardes os sábados a ir a escoitar a xente que lee literatura galega e non teñen ningún interese nin de sangue, nin de patrimonio, nin de máis nada que de interese cultural. Por qué? Porque hai xente ali que se preocupa, porque se saiba que hai toda unha cultura literaria interesantísima, feita en galego, que paga a pena ser coñecida. E isto se fai nunha cidade tan cosmopolita como Bos Aires, que é, perdón polo repipio, un crisol de culturas. Pois sí, evidentemente, onde máis xente viu de moitos máis sitios, se valora a quen é de algún sitio. Iso pode acontecer tamén en Madrid. Que pasa tamén coa lingua? A lingua ten un valor económico incuestionable. Non é somente unha cuestión, con isto non te discuto, Pilar, é un sentimento, pero é tamén un ben máis alado estrictamente cultural. É un ben que nos permite circular por case que todo o continente americano, norte, centro e sur, nas dúas linguas nas que nos movemos, co español e co galego. Os galegos e as galegas que queremos crear ou competir ou facer empresas, temos unhas posibilidades extraordinarias. É o noso, un dos poucos xentilicios que se coñece nun lugar onde viven tantos millóns de persoas. Polo tanto, se miramos a Galicia desde a periferia ou como periferia, sempre nos sentiremos raros e pequenos. A mí me gustaría que nesta oportunidade que nos dá o Consello da Cultura de ver como nos ven desde o centro de España, que non deixa de ser tamén a periferia de Europa, ou non, ou é tal vez a fronteira de Europa, ou ao punto de encontro de Europa con outros lugares do mundo, que nos vísemos así, porque no mundo digital, e aí quería ir a Gonzalo, eu creo que temos moitas Galicias fora desta Galicia territorial. Galicia non é só este territorio. Galicia ten un territorio, unha política, un goberno, todo isto xa sabemos, pero pola súa capacidade de expansión, que non vamos a explicar agora, evidentemente está en todas as partes do mundo. Isto de que hai galegas e galegos en todas partes é verdade, pero están tamén moitos e moitas en lugares importantes, ven facendo un traballo profesional contándonos o que pasa en Turquía, falábamoslo antes, Josito, ou en Brasil, ou en China, ou aquí ao lado, en Ordes. Entón me pregunto, neste mundo digital tamén da comunicación, xa que temos esta iniciativa empresarial interesante e atrevida de xente nosa en Madrid, vos pregunto, non se vos ocurriu pensar nese enorme mercado que tedes do outro lado do océano, de xente que se sinte galega sendo de terceira, cuarta xeneración, que dices ti, pero como é posible? Pois sí, son galega, elixo ser galega, inda que o mellor por parte de nai son galega, porque de pai son escocesa, pero me permito escoller e eu quero ser galega. E aprenden galego, e aprenden a tocar a gaita, que hai que ver como lles gusta. Pois lles gusta moitísimo tamén, pero tamén lles gusta escoitar a Manolo Rivas, cando vai ali. Quero vos contar só unha anécdota. Como Lolita, no programa este famoso, momento anécdota. Manolo Rivas foi ao Colexio Santiago Apóstolo, que está en Bos Aires, que é un colexio no que se estudia en inglés, en español e en galego, vale? A moitos dos alumnos e alumnas son coreanos, porque é un barrio de grande afluencia migratoria asiática. Avellaneda. Avellaneda. No, Bos Aires, no barrio 11. Na 11, sí.
cheo de hindúes e demais. Bueno, pois un día foi Manolo Rivas, que vai moito ali, e é moi querido, e se lle deu por poñerse de pé e empezar a facer un pandeiro co peito e cantou unha canción de Miro Casabella que se chama O meu país. Unha canción dos tempos, como sabedes, de voces ceibes. E os rapaces que estaban ali, desde os máis pequenos hasta os máis grandes, quedaron fascinados. Manolo é fascinante, verdad? Pero Manolo cantando, dándose golpes no peito e cantando o meu país, foi especialmente fascinante. O ano seguinte, o coro do colexio, formado por xente de moitas razas, de todo tipo de todo o mundo, cantou o meu país. Nenos e nenas de 4, 5, 6 anos, moitos con rasgos asiáticos, cantaron o meu país. E con isto non quero facer ir máis alá. Eu entendín cando vin. Non sei se con esta mera exposición son capaz de trasladarvos o que me levaría moito máis tempo. Pero quero decir, temos o mundo é todo noso se queremos. Podemos chegar onde queramos, co galego tamén, principalmente. É moi importante. E onde estamos cerca da eu son absolutamente partidaria de aproveitar este contacto que temos co mundo lusófono. E, desde logo, vos diría que Madrid é unha parte do mundo. Tranquilos, e do Curruncho te estades a 3 horas, 4 de aquí. Pero pensade nos que están alá. Na cantidad de cartos, de enerxía e de talento que temos ao outro lado do océano e o mellor querendo facer cousas aquí. Así que nada, salide do Curruncho e de esa aldea global, que ao final chama aldea global, e a ver se podemos recuperar aquí parte do moito que en un momento lanzamos para lá. Dúas cousas, ademais de verdade, dúas cousas. Síntome grande desde fora por ser galega, non me sinto pequena en absoluto. Un galego, ratifico, escribe co sentimento galego, aínda que o faga en castelán, claramente. Ainda sen saber que un é galego, a mí se me poñen un escrito, seguramente sei se é ou non é galego, porque eso sí se leva. O meu país é, pero estou aberta tamén a outros mundos, non? E si creo que o goberno, institucións, quen sea, deberase de fomentar máis a cultura galega, ou dar a máis a coñecer, ou darlle máis apoios, ou máis apoio económico, non sei como, pero sí que se debería facer. E pola nosa parte desde Madrid, pois seguro que sempre podemos facer máis cousas, estou segura que sí, Bueno, eu xa me conformo que veñan os do outro club ao meu. Estamos intentando hacer unha OPA absorbente. Nada, eu quero ser moi breve. Dice unha cousa que a mí me parece moi interesante e o tema da inexistencia de fronteiras nun mundo digital, non? Entón, é verdad que incluso o tema da charla está plantexado con Galicia e Madrid como dous eixos que probable que nin sequera teñan que operar. Eu antes donte chamaba a Xosé Hermida, o que antes fixen referencia, que foi delegado moitos anos do país aquí, acaba de chegar a Sao Paulo. Quer dizer, para dirixir unha redacción de 9 xornalistas que ten o país en Brasil. Claro, evidentemente o seu... 9 en Sao Paulo. Logo a rede completa, non sei canto. Pero vamos, fan un xornal en condicións que creo que aparte un dos máis lidos en todo Brasil. Evidentemente o idioma, neste caso, pois é un vehículo, senón non podería traballar en un país no que se fala portugués. De feito, as últimas 2, 3 mensaxes xa máis escribían portugués, tardou pouco en afacerse a eso. É un tipo que vai ter que corrixir textos de xornalistas que están escritos en portugués. Bueno, pois aí é verdade que hai unha porta. E logo, e acabo con isto, non sei, nos no piso de arriba temos a redacción no Palacio da Prensa en Madrid, na Praza de Callao, na Gran Vía, vamos. Arriba, no piso de arriba, hai uns rapaces que fan mapas, que diseñan mapas. Creo que os venden a Google, bueno, creo que lles vai bastante ben. Eso pódese facer en Madrid ou en calquera sitio. Eu ás veces penso se un xornal se pode editar dende un lugar que non sexa Madrid. Eu penso que se podería facer sin ningún tipo de problema. Se queres contar que está pasando ou facer xornalismo de investigación sobre que pasa cos refugiados ou que está sucedendo nas guerras, non tes por que ir a unha centralidade xeográfica para escribilo, non? Podes buscar podes chamar a Washington dende Santiago.
O teléfono funciona. Ou podes buscar as fontes a nivel internacional desde calquera lugar. Entón, o mellor, non é que eu queira dicir ou insistir en que non vos vai desde Galicia, que se quere ir a Madrid, pois fantástico, pero que se poden crear empresas sin que exista unha fronteira, porque a día de hoxe a fronteira co mundo de internet pois non existe. O que hai que ir é a Idomeni ou a Lesbos a facer esas reportaxes, non? Momento Lolita, Miguel Anxo Murado e eu estivemos a primavera pasada nun congreso en Michigan en que a min o que máis me chamou a atención era unha profesora rusa dunha universidade de Nova Zelanda que tiña unha tese doctoral que era por min que chova a importancia da auga na cultura galega ou algo deso, non? É unha cousa curiosa, non? Unha rusa en Nova Zelanda que lle dá por facer eso. O que non era estudiante, pero que o parece, e despois unha rapaza que imagino que sí que o é, ao final, e rematamos. Sempre me dá un plantexamento. Falastes todo o tempo dun traballo de fondo importante que se fai en diferentes medios, sobre todo, bueno, falades de medio internet, medios impresos, pero non se tocou moito o tema da tele. E creo que, por exemplo, aí sí que hai marcos importantes que ainda non se romperon. Poño por caso, a Festa da Auga en Vilagarcía ten moitos máis minutos nunha televisión estatal que os Mestre Mateo ou as propias Letras Galegas. Non sei se que maneira hai de romper esas barreiras, porque sería interesante empezar ao mellor por medios máis masivos ou que teñan ese espacio máis amplio de cara á audiencia. É dicir, no telediario ten máis espacio os Grammys que, xa digo, os Mestre Mateo. Podo responder o que traballo na tele, bastante. Hoxe a televisión, a información en televisión é YouTube. A información en televisión hoxe é un oxímoron. Non ten nada que ver. Pero, bueno, posiblemente Pilar, que eu fui profesora universitaria, terá algo que decir. Me parece que hasta casi ahora mismo a información na televisión é casi un reality show. Me explico. Tipo as noticias, que porcentaxe tes de sucesos? Altísimo. Casi a mitad da información son sucesos. Eso é reality show, non? Tú decías as barreiras, como era a pregunta? Non era unha pregunta, era máis unha reflexión, que ainda siguen existindo marcos importantes nese ámbito, é dicir, ao final, nas televisións estatais, o que chega de Galicia é como algo moi... Sí, de acordo. A marca Galicia. Sí, totalmente de acordo. Pois mira, a solución é un galego. Explícoche. Martín está dando o tempo da televisión española. Bueno, cando Martín é de Lugo. Cando Martín chegou á televisión española a dar a información climatolóxica, pois resulta que había moitas ubicacións dentro do mapa que non se poñían. E desde que está el, é casualidade que sean precisamente as ubicacións galegas, non? O que vou é que durante toda a miña argumentación hoxe é a importancia de os galegos por ser galegos e despois a partir de aí contribuímos a nosa cultura todo o que podemos e queremos. Entón, as barreiras, bueno, a ver, Galicia aínda hoxe sigue sendo eco de información polos sucesos, si é que é a realidade. O sea, algo avanzamos, sí, pero... É un exemplo, Sí, pero aproveito o exemplo. Ainda estando Martín, ainda sendo unha persoa galega, quer decir, sigue sendo noticia na televisión española que chova en Galicia, ou que entra un temporal en Galicia. É dicir, sin embargo, non ocupou un maldito minuto o feito de que 2000 fogares ou máis, non sei cantos, durante este temporal estuveron sin luz 6 días. Pero sí que é noticia que, hai olas en Riazor. Ou o maldito tellado ou a maldita coberta de balaídos, por Dios, claro. É o que vamos, na televisión síguese palpando, ainda nos espacios que se consideran informativos, entre comillas, ese madridcentrismo, ese vámoslo a contar desde
punto de vista moi tópico, esas cosas que pasan en Galicia, non? Pois eu Hai esa percepción. ratifico o que dis. É unha realidade que se sigue dando. De quen é a culpa? Do director, redactor xefe do que fai a escaleta? Pois non o sei, pero efectivamente síguese facendo así. Ás veces falta xente valiente para facer os cambios, porque os cambios non nos fai a xente que queira conservar. E iso é así. Eu non creo que sea tanto unha cuestión de valentía como unha cuestión de inteligencia, e cando non a inteligencia non opera, que costa o traballo, pois a alusión ao tópico é moito máis sinxelo. Eu teño un compañeiro que traballou en Telecinco, na delegación de aquí, tiñan imaxes de arquivo de temporal. E ás veces daban imaxes do temporal do ano pasado cando aquí estaba o tempo perfecto. Eso ten pasado que ti encendes o televisor e ves que hai un temporal e están chamando, oye, mira, o temporal pasou pola noite e ao final non pasa nada. Pois o editor de Madrid de fin de semana, dime, pois a min dame igual, poño o temporal. Con respecto, é un tema moi interesante, moi interesante. O que pasou a fin de semana, esta non, a anterior, co tema do temporal en Galicia. Eu, particularmente, tocoume traballar esa fin de semana e no meu xornal dimos a triste nova dun anciano que faleceu caendo polas escaleiras nunha casa da Estrada. Unha persoa que faleceu porque non tiña luz e logo, horas despois, na Golada, creo que morreu outro anciano por causas similares, non? Claro, a mí me parecía sonrojante que o debate nacional fora se se podía xogar un Madrid-Celta e prácticamente toda a prensa obviara que despois de ter escoitado o presidente do goberno dicindo que coa aumento das chuvias iba a baixar a factura da luz, pois o que conseguimos foi que lle baixaran a factura da luz de plano a 100.000 persoas que estiveron 6 días coa luz apagada, causando, como digo, que eu tiña contabilizadas al menos 2 mortes de dúas persoas que caeron polas escaleiras. Creo que moi atinado, pero son as pelesas que hai que dar, e son pelesas complicadas. Quero dicir, eu o día que me tocou esa fin de semana propoñer que leváramos eso, bueno, tíveno máis ou menos fácil, porque estaba de turno, estaba eu de jefe, basicamente trasladei a orde e punto pelota, non? Pero eso non hai que facelo así. Quero dicir, sí creo que hai que facer un traballo de convencer sobre o diverso, explicarlle a unha persoa o que é unha aldea da Estrada e que pasa cando estás en luz, e como é unha sociedade como a galega na que o envellecimento da poboación é un factor que ten que ser narrado tamén cando explicas as cousas, non? Eu creo que eses días supoño que o veríades todos, non? Pero hai outra especie de guerra dos galegos que é no Twitter, non? E creo que o Twitter ardía ese día co tema do Celta Madrid e con todo o que estaba pasando nos povos. Moitas cousas estábamos azuzando tamén xente que non estábamos aquí, sino dende alá como indignados, non? Con esa polémica, con Pedrerol prácticamente ofrecéndose, preguntándose en Twitter por que non Pedrerol eu creo que coñecen pola cara. Pois un señor que se preguntaba a fin de semana pasada por que non subía un obreiro a colocar a cubierta de Balaídos con ventos de 100 km por hora. E parecía raro que non subira un señor a colocar unha cuberta con ventos de 100 km por hora. A rapaza aquela e tes a oportunidade de ter a última... Mentre a rapaza colle decir... iba a decir algo e xa se me escapou. Sí, que... Bueno, pois... Bueno, dalle a palabra porque ahora mesmo se me foi o que iba a decir a raíz de algo de... A miña pregunta agora xa non ten moito xeito, pero que como estive agardando bastante, quería, bueno, apuntarlles unha reflexión. Non pensan que até que xente como a vos non deixe que a nosa lingua trascenda dese carácter íntimo do que falaba Gonzalo a un carácter público, non abandonará esa situación de diglosia que ocupa? É dicir, non sinten certa responsabilidade ou peso como galegos e tamén profesionais de información? A última parte... Se non tes unha certa responsabilidade ou peso como profesionais da información cara ao galego. Interpretei ben. Non, a última parte dieime... Resumino ben. Sí, as túas compañeras aquí din que sí, pero bueno, a mellor por acabar. Que si non te sintes concernido, si non nos sentimos concernidos como... Repite.
Toda, non se Non, discutiu a nada. última parte solo. Que- A hipótese estaba... Vale, que se non sinten ningún tipo de responsabilidade ou peso como galegos e profesionais da información. É dicir, está en certa maneira na vosa man poder cambiar esta situación de diglosia que nos ocupa. Bueno, eu antes, cando falaba do tema do uso do idioma nos espacios privados e nos profesionais, si facía unha puntualización, é que no tema dos espacios profesionais non nos podemos, non tes a fotografía que eu facía dos compañeiros cataláns, porque non hai medios galegos que estean representados coa mesma potencia, non? Entón, é un problema da responsabilidade. Bueno, eu na miña pequena medida intentei participar na creación dun medio que ten esa mirada e que ten un medio irmán que se escribe íntegramente en galego. Máis alá de iso, pois, quero dicir, claro, eu non podo escribir as crónicas do Parlamento en galego, en el diario.es non o podo facer porque é un medio de ámbito. Pero cando digo que utilizo o idioma no ámbito privado, non o digo como algo forzado, se tivera, bueno, está o que comentaba Pereiro, escribimos en luces, a porta de saída que temos os que estamos alá, bueno, pues para contar cousas e poder utilizar o idioma, pero non se me ocurre outra maneira na que puidéramos como xornalistas pois favorecer o que ti plantexas. Sí, sí. Noto fanse en castelán, porque creo que justificou que era así un produto máis exportable, e de feito as comparacións son odiosas, non? Pero no caso catalán sempre vemos digamos, como se leva con paixón todos os proxectos relacionados coa cultura catalana e, sin embargo, parece que temos certo medo, non? De abrirnos ao resto. Parece que temos que mendigar, que dar o paso, que mudarnos ao castelán para que a xente nos escoite. É dicir, non haberá que crear ese interese, que deixar a porta aberta, pero non perder a nosa identidade, non? Porque isto que dicía Pilar, de que a lingua non marca a cultura, pareceme, na miña opinión, un grande erro. É dicir, a lingua é a idiosincrasia, a lingua é a nosa realidade, é como as palabras din como vivimos. Entón, abandonando a lingua, non abandonamos un pouco a identidade. A ver, vou empezar por corregir. A lingua non marca a cultura. Non saliron eso das verbas das miños labios. É dicir, non somente a lingua é cultura, é irradia cultura. Evidentemente, non. Pero, claro que é cultura, como non vai a ser, pero si Galicia fundamentalmente temos unha literatura galega que é a que nos deu máis proyección, non? Despois, que podemos facer? Bueno, pois, a ver, no club xurden as conversas en castelán e se surgen en galego, falamos en galego. O sea, non temos ningún tipo de marca obligatoria. Fálase o que se fala. Se xurde o invitado que ven empeza en galego, pois seguimos todos en galego. Non penses que, ademais, se fala mal galego. Hai algúns que falan moi ben. Respecto, vou retomar o anterior que falaba da televisión. Se vos fixades, e ao mesmo tempo volver a retomar da cultura, se vos fixades nos informativos, sempre a última parte é a cultura. E a cultura é o primeiro que cae. É dicir, cando na escaleta houve un directo e durou máis tempo do necesario, a última información, como é de cultura, a que vai caer é o festival, a presentación do libro. Efectivamente, os deportes son fixos e hai que chegar a tempo para que entren os deportes en escaleta e en horario. Por tanto, que cae a cultura, o primeiro. Iso é algo que está establecido. Que podemos facernos? Pois, home, pois iso é algo que, aínda que podamos suxerilo, eu dirixín un programa e presentei un programa cultural durante case que 8 anos e intentei cos directivos da tele que puxeran a unha hora moito máis razonable. Que va, para nada. E tiñemos máis audiencia que algúns que estaban nun horario mellor.
porque non hai xente valiente que aposte pola cultura. Non a hai, porque creen que non dá audiencia. O que pasa é que hai que facela tamén amena, eso é verdade, porque moitos dos programas culturais, pois, home, non son demasiado amenos, pero, bueno, facendo un programa cultural e ameno, como era o caso do que facíamos nós, pois nunca o entendín. Pois é unha cuestión de directivos e de xente que entenda que a cultura é primordial. Pero iso aí, eu comprométome ao mellor contigo pois en facer máis xuntanzas dentro do Club de Xornalistas Galegos, pois que falemos en galego, pero tampouco penses que podo eu moito máis, aparte de levar o que a miña voz defendendo a cultura galega. Ben, pois con este compromiso de Pilar, que yo, como decía o Cid, que lo reclamaremos, pois ata a tarde en que haberá máis e mellor, como di o outro. Veña. Hasta logo, gracias.